Turismo de Galicia apoiará os entroidos de Viana do Bolo, Vilariño de Conso e Manzaneda nas xestións necesarias para seren declarados Festa de Interese Turístico Nacional. Nos vindeiros días vaise presentar toda a documentación precisa ante o Goberno Central. Como paso previo, os 3 carnavais contan coa declaración de Festa de Interese Turístico de Galicia. En concreto, Viana do Bolo ten ese recoñecemento desde o ano 1999, o que se sumou Manzaneda no 2008. O máis tardío foi Vilariño de Conso, que logrou ese título en 2016. Os entroidos do Oriente Ourensán comparten varios elementos característicos, como os folións ou fulións. Estas comparsas están formadas por arredor de 30 persoas que desfilan polas rúas e parroquias, tocando bombos e instrumentos de labranza. Outro clásico son os xoves de compadres e comadres, as batallas de fariña ou fariñadas e o lardeiro ou lardeira, unha figura a modo de meco. Os personaxes centrais varían en cada entroido. En Viana do Bolo e Vilariño de Conso, o protagonista é o boteiro, pero distinto en cada localidade. En Manzaneda é a máscara. Ourense é a rexión do entroido por excelencia, con 7 dos 11 carnavais recoñecidos como festa de interese turístico dentro da provincia. Destes, o de Xinzo de Limia acadou xa a consideración de interese internacional e outro, o de Verín, está declarado de interese nacional.